E así as novas tecnoloxías pode ser internet a mellor ferramenta de promoción para os partidos minoritarios? Home, é unha maneira de poder facer política, de que a tua mensaxe chegue, non? Está claro que eu non deixaría nas mans de unha situación de crisis a partidos que seguramente están gastando bastante máis do que gastaban fai 4 anos na súa campaña. Entón, digo, onde está o de verdad falan de axuste económico, de controlar o gasto, cando ele nesta campaña igual están facendo un gasto infinitamente superior ao do fai 4 anos. Vi na súa web que, por exemplo, cada día teñen pensado incluir unha nova proposta a través dun vídeo, un pouco contrarrestando os escasos segundos que lle deixan na televisión pública para facer promoción do seu programa. Si, non, unha cousa que sempre tamén pon no meu programa, unha idea que eu defendo é primar a inversión na universidade e na escola. Moitas veces antes que as infraestructuras. Por que? Porque a mí me gusta que en Galicia a xente pense, non que lle fagan pensar, ou que pensen por eles, mellor dito, sino que cada quen teña todas as armas necesarias e toda a información para poder opinar en conciencia, cousa que a veces vemos que hai un ímpeto por algúns partidos políticos onde só se escoite o que eles queran decir e que os demais non teñamos ni siquiera nunha democracia dereito a expresarnos e a opinar.